Se vos digo pectina, tanino, pensaredes que non vai moi ben a cabeza. Estou ben. Estou a falar de algunhas das propiedades doutra froita rica en pectina. A vos, isto conta que é bo para baixar o colesterol. Tamén é bo para as diarreas, é dicir, que é astringente, que son moi culto. Sabedes de que falo? Non si, e se vos digo que é amarelo e chamas caramelo. E son eles, os nenos de primeiro, os que fixeron unha reinterpretación dunha canción moi riquiña. Teño un robot amarelo.